Non é que isto de seguirnos a través das redes chegara para quedarse, que se di sempre, pois xa estábamos antes facendo, pero si é certo que notamos un cambio nos hábitos de asistencia a este tipo de actos culturais que fan que, a parte dos que asisten presencialmente, que venen sendo máis ou menos os mesmos números que tiñamos antes, sí que hai unha maior presenza dos que nos seguen en directo a través de internet e, por suposto, dos que logo nos seguen a través dos vídeos que sempre quedan colgados, como xa ven sendo práctica no Consello desde hai unhas décadas. Ben, hoxe damos inicio á xornada Narrativas da Nova Diáspora Galega. Vou dar a palabra a María inmediatamente para que la presente. E simplemente quería saudarvos, excusar a presenza nesta mesa dos representantes da Secretaría Xeral de Migración, porque esta é unha actividade como varias que facemos do equipo da Migración Galega, en que facemos ao abeiro dun convenio que temos con eles. Sempre son vos parceiros nas nosas actividades, debo decilo, e tamén que isto forma parte de algunha das liñas de preocupación do Consello da Cultura Galega a través do equipo da Migración Galega, pero non só. En concreto, claro, a nos interesanos todos os movimentos migratorios, interesanos moito todo o que supón a emigración galega ao longo dos séculos, non só desde o punto de vista histórico, senón tamén a realidade actual e o contacto con toda a emigración galega estea onde estea, e de maneira particular nos últimos anos, xa casi lustros, empezamos a poñer sobre a mesa o fenómeno das novas diásporas, que é algo que ás veces a propia Galicia ignora que siga habendo novas vagas migratorias, que son migratorias, é dicir, non é como algunha ministra dixo de algún momento que se buscaban oportunidades ampliando horizontes, sino que realmente forma parte tamén dun fenómeno migratorio dos galegos actuais, só que ten características diferentes do que tiñan vagas migratorias anteriores, non? É dicir, xa comezando pola propia, digamos, tipoloxía do emigrante, non? O que non quer dicir que non haxa tamén emigrantes exactamente iguais os que saíron no século XX e no século XIX, non? Entón, cando falamos de novas diásporas, preocúpanos ou ocúpanos máis ben saber efectivamente cales son esas características que poden diferenciar estas vagas migratorias das anteriores, cal é o grao de socialización que eles teñen, incluso entre deles ou entre vós, en algún caso, vistas as caras dos presentes, que tipo de redes se establecen entre os emigrantes, estes novos tipos de migrantes, entre eles nos lugares de acollida, pero tamén cal é o vínculo que manteñen con Galicia e cal pode ser o fluxo de ida e volta nese vínculo que hoxe que as tecnoloxías favorecen dunha maneira que non favoreceu para anteriores vagas de migrantes. E tamén nos interesa o relato desta emigración, que é o que realmente centra a sesión de hoxe, coa mesma, aparte de agradecer a todos os asistentes e a todos os relatores e relatoras que sempre con tan boa disposición acepten os nosos convites, paso a palabra a María, e a que agradezo tamén especialmente a súa dedicación para promover e organizar a xornada de hoxe. Esto, teño que encenderlo, sí. Ti mira para Teresa, que está ali na esquina, que se non vai, de seguida alerta. Vale, bo día e benvidas a todas e a todos a esta xornada que leva por título Narrativas da Nova Diáspora Galega, un termo que é unha proposta simplemente, quizáis podemos utilizar outra terminoloxía como migración do século XXI ou diáspora de nova xeración. Quizáis isto podamos discutir durante a xornada de hoxe para chegar a unha conclusión a final desta tarde. Organizamos esta xornada de hoxe dende o Arquivo da Emigración, como decía Rosario. Grazas tamén ás compañeiras e compañeiros do Consello pola organización do evento e por facer que as cousas funcionen tan ben.
Efectivamente, como decía Rosario, esta xornada de hoxe está a ser emitida en directo, en streaming, na página do Consello, polo que, bueno, permitideme saudar a xente que nos está a seguir dende as súas casas. Bueno, estamos aquí para falar de literatura e emigración, un tema que quizás pareza un pouco manido, pero que dende o Arquivo de Emigración consideramos que debe ser de algún xeito actualizado, é dicir, consideramos que xa é o momento de falar das ficcións culturais producidas por esta nova vaga migratoria, chamémoslle nova diáspora, chamémoslle emigración do século XXI, poñede o nome que queirades, pero do que sí se trata é de analizar, como decía Rosario, cales son a produción cultural deste novo fenómeno actual e que necesita unha profunda consideración crítica. Como imos a escoitar nos diferentes relatorios de hoxe, moitos poden ser os motivos que calquera individuo ou comunidade teña para emigrar. Falamos, ás veces, de dous conceptos diferentes, os factores push, os factores pull, diferenciación que en realidade se complementa. Por un lado, temos os factores push, que son aqueles como guerras, pobreza, desemprego estrutural masivo, inestabilidade política, é dicir, ese tipo de razóns que expulsan a un colectivo do seu país de orixe. Pero, por outro lado, tamén temos estes outros factores pull, como poden ser o desexo de mellora de calidade de vida, mellora tamén dos medios de transporte que fan que viaxar xa non sexa tan traumático, que sexa algo relativamente rápido e relativamente barato tamén, a posibilidade tamén de acceder a unha mellor educación ou a mellores postos de traballo, máis estables, mellor remunerados. Todos estes factores, tanto os pull como os push, non son excluintes e poden chegarse a intercalar, non? E poderíamos aplicar calquera destes factores tamén ás diferentes vagas de emigración galega, xa sexa no pasado, no presente e, quen sabe, quizáis no futuro. Guerra, pobreza, desemprego, arela de mellora, etc. son algúns dos factores que teñen caracterizado a diáspora galega e posiblemente outras moitas diásporas, mesmo emigracións que están a ter lugar nestes mesmos momentos en moitos lugares do mundo. Do que non cabe duda é que o perfil das persoas que emigran neste século XXI é conxunturalmente diferente. Caracterízase por unha equidade maior entre o número de homes emigrantes e mulleres emigrantes. O cambio de paradigma posiblemente veña dado por esta conxuntural formación académica que moitas de nos temos, dado a posibilidade de acceder á educación superior. Tamén ben dada, sobre todo, a hora de pensar nos lugares de destino, as posibilidades que ofrece a Unión Europea, o espazo Schengen, etc. De todos estes aspectos imos falar ao longo do día de hoxe. Esta mobilidade, esta flutuación migratoria, estas idas e voltas favorecen tamén o tránsito cultural simbólico. E diso se trata esta xornada. Corpos e imaginarios sofren unha sorte de transfiguración para ilustrar este lugar intermedio que pasa a ocupar o suxeito migrante. As ficcións culturais, producidas por autoras e autores transnacionais que buscan establecer un diálogo entre poder e resistencia, emerxen como de xeito natural neste contexto actual para cuestionar algunhas das problemáticas producidas por esta nova orde mundial chea de fronteiras físicas e tamén imaginarias. Textos literarios, obras de teatro, documentais, películas, curtas, produtos multimedia, etc. son algunhas das manifestacións culturais que xorden de experiencias potencialmente conflictivas que teñen lugar ou ben en contextos hostils, como pode ser a emigración ilegal, ou en contextos máis favorables, como pode ser a mobilidade dentro da Unión Europea, aínda que non exclusivamente. Neste contexto actual é onde nos atopamos diferentes representacións da nova diáspora galega, da diáspora do século XXI, da diáspora de nova xeración, chamémoslle como
como mellor consideremos, a través das artes. Unha vaga migratoria que ten un número de características das que vamos a falar nas seguintes charlas. É dicir, estamos ante un cambio de paradigma que terá que estudarse dende as diferentes áreas de coñecemento, aínda que hoxe imos centrarnos exclusivamente no aspecto literario, audiovisual e intermedial. E sen máis, pois, creo que podemos dar por concluída esta presentación e comezar cos diferentes relatorios. Grazas a todas e a todos. Ben, pois xa vamos á mesa a Dolores Vilavedra.